Ola, son Xavier, o monitor de tapices do Concello. Hoxe imos a facer uns mouchos que ben pode ser un chaveiro ou ben un colgante. Como neste caso, se queredes facer un colgante, colledes un cordón ou facedes no tricotín e montades sobre o cordón. E se non, pois colledes unha argola que teñades por casa e montades sobre ela, que é o que vamos a facer hoxe. Entonces, vamos cortar 6 fíos de 80 centímetros e os montamos con cabeza de laverca, vale? Para lembrarnos como era, collemos o fío, poñemos así a mitad, vamos de arriba para baixo e metemos o fío por aí. Apretamos, poñemos o seguinte e metemos de arriba para baixo. Entón, no primeiro, o que vamos facer é unha fila de nós planos acabado en pico. Lembrade como eran os nudos planos. Collemos 4 fíos, deixamos 2 no centro e anudamos. Pasamos por debaixo, vamos para arriba, outra vez. Feito un nudo, vamos ao seguinte. Pinchamos para que non se mova moito. Facemos así, a baixo. Unha vez feita a primeira fila, o que facemos é deixar 2 fíos dun lado e collemos os 4 seguintes. Seguintes facemos un nó. Vamos ao outro, facemos 4 fíos e nos ten que sobrar 2 polo outro lado. Esta é unha fila de 2 nós e agora quedaríamos o do centro. Collemos os 4 do centro. Xa temos aquí esta forma así con pico que vai a ser o entrecello do moucho. E agora vamos facer as baquetas e vamos a empezar por a baqueta da dereita. Entón na baqueta hai sempre un fío guía, neste caso é o último daqui da dereita, e os demais anudan sobre el e anudan desta maneira, sempre por debaixo, na primeira volta debaixo do guía, media volta e enrollamos o guía, tiramos del despacio e axustamos. Outra vez o mismo, media volta. Feito o nudo, vamos ao seguinte fío, unha volta, outra volta. Feito o nudo, o seguinte fío, unha volta, outra volta. Seguinte, unha volta e outra volta. E aquí chegamos á mitad, unha volta e outra volta. Ahora vamos para o lado esquerdo e facemos o mismo, pero neste sentido. Este é o guía e este agora hai que collelo así. No gráfico, fijadevos ben, e por arriba. É o mismo nudo, pero noutro sentido. Outra vez, para arriba, envolvendo o guía,
collemos o fío seguinte, envolvemos o guía, envolvemos o guía hasta chegar a este. Chegado aquí, vamos a poñerlle o que é o pico do moucho. Se non tedes testo de madeira, pois poden vaer as palliñas desses por refrescos, vale? Cortades ao tamaño que querades e así xa tedes un pico. Agora o poñemos aquí, collemos os dous fíos do centro e o pasamos. Quedamos aí.